en estos sitios había, en estas bodegas había un sitio apartado por cuchillo. Entonces, por estas fechas, un poquito más adelante, se mata a cuchillo. Se deixa con os días sin comer, se saca a calle con os fieitos, se queima o cochiño. E logo ya é o ritual de tos vidiños, as noites de xerán, colgar a matanza, a fogueira, picar dois días de matanza, que claro, o que leva pues, é comer, beber tamén, a outro San Martiño, pero en outra fecha, e degustar os produtos da matanza. A matanza, pois pues, aquí tradicional, é como en casi todos lados, en Capolo ten sei santo nación e sei guiso, por suposto. Pero aquí é a mocilla de calabaza, se codigan as calabazas, se desangra o cuchillo, esa sangre se guarda para mezclarla con a murcela, e logo o jamón se pica con o chorizo, porque este é un valle que o clima que ten, a matanza había que meterla en barreñas de aceite. Cuando se curaba a matanza había que meterla en barreñas de aceite, porque senón se pon dura a matanza. Por iso o jamón, quitando estas zonas de Castela e León, o jamón si se curaba por o clima. Aquí se unía con o chorizo. Está o queijo anexo que se mete tamén en barreñas de aceite o día de as matanzas. É moi curioso que coincida con o día por iso. E aquí fazen, ten animais tamén con cabras, vacas, fazen o monte. Sí. Sí, aquí hai unha zona da serra que ve tamén un poblado que vive xente lá, ya non é como antes, e pues teñen cabras, antes había muta vaca de leite, muta. Todas familias este era un valle que había por os praus, por o verdol, por o valle, pois era moi apropiado para a vaca lechera. Entón, que a menos, pero todavía se sigue sostendo. O que máis é a cabra. Tipo de animal de rebaño, a cabra. Tamén hai ovellas, o que máis predomina a cabra, e logo ya foi animais de vamos a chamar, de caza e tal, ya do campo está abundado, jabalí, a perdí, unha zona de montaña que recolle un pouco de todo. E faziam queixo tamén, ou non? Sí, se sigue fazendo queixo. Há tradición de fazer queixo? Sí, que de feito, hai unha quesería en Valverde do Fresno, nos tres lugares, que fai queixo tradicional de cabra. E outra en Os Follos, en a comarca nosa, hai dúas queserías moi boas. Pero, caseiramente, non comante, o que pasa en todos lados, pero se fai. Se fai o queixo anexo, que le chamamos aquí. Queixo anexo. O queixo anexo é un queixo moi peculiar, porque é un queixo fresco, se deixa curar, se le dá a volta e logo se meten as barreñas de aceite caseiro. Contra máis tempo este, por iso le chaman queixo neixo, un queixo forte, pero non por é un queixo que te queda branco, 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 porque nas noites de luna chea hai que sacalo para limpar. Non sei que misterio tendrá, pero cando a xente maior o filla, por algo se regía. Antes non había, por exemplo, metes internet e xa ali o queixo neixo. Pero bueno, tiña ese sabor e ao millor, pois le viña ben as aguas, ya sabes que noite de luna chea, que hai moita leyenda que me comentabas antes, as aguas cambian, os rebaños de ovellas, pois ao millor a leite tamén se nota, non? E ese era o queixo anexo, que é o queixo máis típico daqui. E tiñan que tirar o queixo nas noites de lua cheia para limpar? O limpaban con agua e o volvían a meter en aceite outra vez. Até e quanto tempo é que ficaba? Non sabes? Pois un ano, outros 9 meses, hai queixo de 2 anos. E se saca aí un manjar, porque un queixo branco, que parece mentira que haya estado en aceite, por iso vai ver queixo añejo, queixo anexo. Contame un día... non te perguntai, tens irmãos? Eu teño unha irmã. Uma irmã. Como é que era a casa dos teus pais, ou como é que é a casa dos teus pais? Consegues-me descrever as partes da casa? Sim, mais ou menos así, descrever-te por as casas tradicionais do lugar, onde has nacido e onde vives, e xa estive unha irmã, como teño aí, pois, como cualquier pueblo de montaña. Hai pueblos que teñen as casas máis grandes porque en aquí na comarca nosa metían o ganado en a última. En cima? En a última. Aquí ao revés eran casas máis baixas e aquí en esta bodega se metía o ganado. E servía de calor para as casas. Entón, pues as casas tradicionais de peira, forras con adobe, a mí non me ha tocado tampouco, nos tiñe moi chimenea, pero non é nacido. Mi pai fía fogo, pero non l'ha tocado tampouco vivir en unha casa máis típica. Que está a chimenea en a casa de meus abuelos que vivían ao lado noso, pois tiñan un pucheiro de por a mañán. E claro, non o mesmo a cuna miña que a cuna de meus abuelos, que eran a pesebreira lá, os colchóns de lán, que iso é o único que estaba moi quintiño lá, e era a casa tradicional mañega, era como cualquier outro pobo de montaña. Aquí a peculiaridade é que en as boigas de abaixo
estava o viño, a matanza, o buchino e os animais. E que animais é que tiño? Pois aquí eran as cabeirías, as múas, todo o mundo tiña unha cabeiría aquí, o cuchino, que se defía en cerco, e logo, home, quen tiña o mellor un cachiño de terra por aí fora do campo, se tiña lá. Pero normalmente se tiña o cuchino e o tinaxeiro, que é donde se tiña o viño. E depois, en cima, então, tiña un... A primeira planta era donde se vivía, estaban os cuartos de baño, a cudiña, a chimenea, como cualquier casa tradicional de povo, de lugar, e logo había o sobrao, que é donde se guardaba pois as patatas, e as conservas, as alubias, e o millo, a fila millará, que tamén é un postre típico da clase, máis bien adelante. Uh-huh. E pois o sobrao era pois a parte da despensa da casa. Antes non había nevera ni nada, pois había que telo sobrao, que se chamaba aquí. E eran as casas tradicionais, e eran tres plantas normalmente. Si, si tú me preguntas como foi a miña infancia e tal, pues a toi, pues te toca vivir non o mesmo que veña de unha cidade que veña de un que te tallas toca vivir en un pobo. A que ali hai de vida é moito mellor, porque pues hombre, a ver, non é igual estar ao lado da chimenea que estar en a cidade en un piso ou por moita casa que teñas en unha cidade e non tens as comodidades que pues tele en un pobo, porque tiñas o leñeiro, a codiña. As codiñas tamén solían ser todas de se quentaba agua en a mesma cocinilla, a cocinilla de sempre, non? Con a leña, se podía ali se fía todo, os modos. Comíase na cociña tamén? Comíamos en a cociña. Uh-huh. O comio le estaba para o Xivella e... Home, hai casas que son máis hermanos e comían o comeol, porque pa iso se chama comeol. Pero normalmente, se eres un pouco máis de xente traballora, xente do campo e tal, pois, que millón ao lado da chimenea e en a mesa e en a cociña. Ademais, o prato se chama gente, por os invernos que son aquí, non? Há pouco dizias que algumas casas, se tivessem terreno, tinham os animais, uma horta. Aqui, o que é que se cultiva nas hortas? O que é que as casas têm hortas? O desarrollo sostenible que havia antes era... em todo lugar havia hortas. O que se cultivaba era todo de temporada. Cando chegaban as patatas, alberzas, as cebolas, sobre todo cando acaba a temporada do verán, que cando se recullan as patatas, tal, e logo cando se metió o ganado para. E logo ya a próxima campaña. Pero bueno, patatas, millo, freixos, os allins, este é un valle que é un clima moi peculiar, será de todo. Mas non tinha o mesmo cultivo, as mesmas plantações, por exemplo, em fincas? Aí já era usado? Aqui, finca, dá-te conta que tampouco existem fincas grandes. Okay. A finca máis grande é Olivar, dá-te conta que son... Non sei se chamará así que este minifundio, non? Marionás pequenas. Entón, era así a suspensión da casa. Se agarraba deiti, que é aquí aceite... Mañego, quieto. A deiti patoano. Entón, se preparaban os olivares, que todavía o que existe agora, a oliveira, e se vai a recoller pa deiti, pa ter subsistencia, pa ter tei propia deiti, vamos. Pero e tei, o faz tú, o elaboras tú. Entón, a finca máis grande que me preguntabas é o olivar. E logo ya as hortas pequenas, por aí onde se tiña o ganau, a múa, algún prao un poquito máis grande aí, onde se tiñan as vacas. Chegaste aí a traballar con a azeitona e con... Sí, e aí digo... Non é digo muito, pero me ha tocado de la a coller a azeitona. Uh-huh. Un pico de verdeu, que é para vender pa mesa, e logo pa fer a deítica, agora estamos en campaña tamén. Que é pa fer a deítica. E o que é que fazías? Pois íbamos para lá, o primeiro levar merenda, se non me ibas. E, pois, chegar ali, todo era ámbito familiar, pois, arrepiar a deituna para tirarla para unha lona. Antes existían as banastras, aquí hai por aí as banastras, onde se encha da deituna, agora se levan sacos, e levala para almazar a deituna. E o que se filla, pois estar todo día para lá e tirar a deituna, mareala, tirala, e para producirla para deite. Esa é a finca máis grande que hai aquí no Val de Xalima, en os tres pontos. O viño, tes as viñas, como poste los olivares, son viñas pequenas tamén, que as preparas a modo, bueno, as preparas, cada un en súa casa prepara, non? Que aí sai o famoso viño caseiro de Pitarra, que se chama aquí
pitarra en castellano, aquí de pichorra. Y pues, o viño se macera en estas boigas, se code en estas boigas hasta San Martín. Entonces, al viñas, pues, o viño, vende al viñas, como sabemos todos, por supuesto. Pero, tes, pues, unha viñita de 100 parras, ou tú ten 200 parras, ou tú ten 300 parras, e se fai o viño caseiro, e a viña, o olival e a horta. E se gasta alguna vez de fazer viño? Sí, aí fai o viño todavía. Faz? Então explica-nos como é que... Quando, pois, assim, desde que começas a preparar a viña, já, até sair o viño da pipa. No utensilio tamén. Veña, hasta que saia aquí o viño. Aquí, por exemplo, se poa a viña, hai que dirle a viña a poala. Cando? Pois se poa en febreiro. Se poa en febreiro e logo a esperar que revente outra vez, empeza a reventar de maio para diante e reventa. Entón se vindima en setembro. E en a vindima vamos todos a vindimar e se trae a uva para casa. Entón en as boigas típicas hai un pozo, agora hai unha maquininha que deitas as uviñas para lá e te sai o mosto para cá. Entón, a maioría delas se pisa en o sol e hai un pequeno lagar que vai o mosto para lá. Se pisa, se guarda o bagazo para fer aguardiente, se limpan os engazos, cando se acaba aquel día de fer o viño que vai para tinaixa, para fermentar, o bagazo tamén se fai moita aguardiente. Hai moita tradición en o Vale de Xarima de aguardienteiros. Entón, pois se guarda o bagazo para fermentarlo, se limpa o pau, que é mau, e se fai aguardiente tamén. Pois son as etapas da vindima. E tamén levamos merenda. E o que come? Pois se leva chorizo, un poquito de mollo, unha fiambreira, mollo de bacalao, e o que coai, un trai unha lata para ali. Agora mesmo ya, antes, tamén se fía un pouco por toda a familia, se unía, igual que a matanza, como pois se lodeada a aceituna, se ha perdido un pouco aquela xente que diba por... diba toda a familia, era un día de... había que dir a deituna, pero se pasaba mellor o día, porque digo, primo hermano, se estaban todos mal. Agora sí, home, a vindima se sigue fendo un pouco artesanalmente, pero se ha perdido moito, porque quese que vindimar rápido, porque dependes do traballo. Nos vendemos viño e eu fallo, pero na sociedade que estamos, de que todo necesita un registro sanitario e unha instalación, pois se está abandonando a viña, se está abandonando a olivar e se está abandonando a horta. Por que? Porque non se apoia o desarrollo sostenible e o producto non ha feito marca. Entón, tú se eres, por exemplo, de Sevilla, pois o manzanilla, pois ten unha marca e máis ou menos se van defendendo, pero nos aquí, viño de pitarra, pois non te dan facilidades para defender o viño de pitarra como pode ser con aceite. Contra te paticas eiro, se non te vender unha cooperativa que te come. Estamos falando un pouco de globalización, non? Mas é maníaco, non te esqueces. Podes falar da globalização, tudo o que quiseres, desde seja manhego, estás à vontade. Não, mas hai que falar um pouco de todo, o que conleva estes tempos a vivir em um lugar que, claro, se aí tenho um negócio e vendo vinho, venho de sanidade e, pues, sabes? Então, tens que vender, se sigue vendo vinho, pero é mau, porque date conta que temos um sitio único onde hai uma fala. E a fala não é solamente a fala, são as tradições ao redor da fala, porque se... A tradición te refieres en as casas? Non, casa. De casa. Ah, la caza. La caza, a caza, tradicionalmente aquí, antes había muta, porque en os anos, fai 50 anos, te voy a opinar así como pues en 60, pero fai 50 anos, era o desarrollo que había nas casas. Se cazaba para comer. E o que se cazaba? Entón, se cazaba a pirdí, a codorní, o cuello, a liebre, e o que menos abundaba era o xabarí. En cambio, como esas especies están desapareciendo, que máis abunda agora é xabarí. Encima, está protegido aí xabarí para dar e comer. O que máis abunda agora é o xabarí. E o que menos, o que máis abaixaba se a perdí, a codorní, o cuello e a liebre. É o que máis abaixaba. De feito, así en plan de animal en liberdade, temos aquí a Serra da Malcata, que tamén aparece algún lince, e aquí había tamén lince, pero non se veía con os fogos, e o tema dos venenos das viñas, e... bosques que se quitan para sembrar pinos, pues hábitat de cada sitio desaparece y también a caza, no por nuestra culpa también desaparece, pero si le añades eso desaparece por las culpas, ¿no? Pero bueno, a caza mayoritariamente yo jabarí, a pirdí o que te comentaba. Pues no, tú no es cazador, ¿no? No. Nunca me ha gustado. Además,
Eu non sei deste ni de Greenpeace, ni... pero eu creo que o ecologismo empeza por a educación, que o sabemos todos, que se nos fa falta díndole un pequeno, pero eu creo que hai que ir a cazar pa comer e a pescar tamén. Iso de que me tallo 40 xabarins é un deporte, eu non o considero deporte. Eu creo que antes da xente en estas casas xa con a escopeta e cazaba, era un ben pa sustel, que había 8 fillos en casa, pero protegían a naturaleza para que hubiera máis caza. Ago van e a mí es que os cazores, e estoy falando moi sinceramente, hago aquí, me cae mal e non teño nada en contra deles. E non veo iso normal, igual co que vai a pesca, igual co que se bebe de 8 cerveza e a deixa por a metade, eh? Este consumo que estamos ago, pois é un pouco consumo do cazador, igual que me como este bocadillo, deixo por a metade, e me como este lado, e o deixo por a metade. Comete un prato e logo se queres outro, e se vas de caza, tens un bo ejemplar, pero non me andi pegando tiros en bar. Vamos. Non sou cazador. Podias-me descrever assim o teu dia? Desde que te levantas, às horas que te levantas, como é que se chama?